Benvidos á Fundación TIC. Se aínda non nos coñecedes, aí vai unha clase rápida. Somos unha entidade formativa audiovisual que promove a Deputación de Lugo. Temos, por un lado, a Escola de Imaxe e Son, onde os nosos alumnos aprenden radio, televisión e espectáculos. É a única escola da provincia de Lugo onde se pode estudiar esta especialización. Dentro de poco podrás lanzarte sola a volar. Siente el ritmo que te hace vibrar. Hay un aire nuevo al respirar. Por outro lado, temos o Centro de Produción e Programas, o noso espazo de traballo e onde os nosos alumnos poñen en práctica o aprendido nas aulas. Tamén servimos de apoio a ONGs, asociacións e concellos. Para iso, o centro conta con profesionais especializados en imaxe e son e medios técnicos de última xeración. Prestade atención. Dime cómo te sientes. He bailado bajo la lluvia, he sentido la luz del sol, he tenido la sensación de que me quieres. Perdí eso me ha hecho grande, si no te amas, sé quién soy. Pero isto está moi parado. Entremos no mundo da TIC a ver que pasa. Así, moito mellor. Neste centro gravamos e realizamos vídeos, programas de televisión. Que tal? Benvidos a este espacio informativo da Fundación TIC. E ata colaboramos na filmación das curtas cinematográficas máis coñecidas da provincia. Proxectos nos que sempre participan os nosos estudantes co apoio profesional. A TIC somos un espazo aberto a todos os lucenses. Vos, por visitarnos, xa formades parte do noso clube e iso ten premio. Podedes facer o voso propio programa de televisión e descubrir todos os segredos que garda o mundo do audiovisual con nós. Queredes comezar? Entremos.